going to miss you. Please don't be sad about this, okay? I love you. Xa verás como todo vai ir ben, home. El era todo para min, meu. Que sentido ten seguir así? Non digas iso, joder. Hai moitas mulleres no mundo. Ademais, mira, non quero ser oportunista, pero esa rapaza para ti nunca me gustou. Era perfecta. Mira, levántaste desta puta cama xa e vamos dar un paseo dos longos, dos que nos gustan a nós. Así baixamos a comidiña, charlamos un pouco, fomos un cigarro. Veña, levántate. Pero íamos á praia, eh? Bueno, en playa ou dame igual, onde queiras ti. Veña, levántate, aquí non podes estar máis. Ai, pasámolo ben, non me digas que non. Sí. Tío, mira pa aquí que ben. Moitas gracias. Para que están os amigos, joder. Aquí, home. ¿Pero qué? Damos un baño aí. Un baño, ose? Con este día? Sí. Con este frío? Sí. Sí, claro, por que non? Vamos para lá. Espera! Ainda non pasaron 2 horas! Eu non espero! Deus! No, non o fagas! Tes toda a vida por diante, non?